Compañeiras e compañeiros, estamos hoxe aquí no lugar donde Amador e Daniel foron vilmente asasinados a tiros polas forzas do réximen, dun réximen fascista. Feitos aos que hai que engadir un balanzo de máis de 100 feridos. Por certo, moitos deles nin pasaron polos centros médicos. Eran conscientes que iso conllevaría a súa detención inmediata, así como dúcias de detidos e torturados. E a reacción da dictadura contra a loita obreira non foi outra que implementar e poñer en marcha unha brutal obra represiva que perdurou no tempo e mesmo bateu a tiros 3 anos despois tamén e aquí en Ferrol o camarada Moncho Reboiras, xermolo do sindicalismo nacionalista do que hoxe somos a ciga. Vítimas de unha historia roubada, de unha injusticia tal que a día de hoxe, 50 anos despois, aínda non foi reparada. Mas sería un erro pola nosa parte pensar que os acontecementos do 72, de marzo do 72, foron única e exclusivamente un feito aillado, froito da casualidade e do rexeitamento a un convenio colectivo imposto dende Madrid. Todo o contrario. Xa en 1946, na década da fame, ten lugar no estaleiro a coñecida como folga do aceite, a primeira folga contra a dictadura. Reprimida salvaxemente pola dictadura, con 14 condeas a morte en consello de guerra e despedimentos masivos. Agromaba xa nos estaleiros unha forte resposta sindical e política ás terribles condicións laborais e ao réxime dictatorial. Algo que resumía moi ben o ministro de Marina daqueles anos cunha misiva ao almirante de Ferrol que decía textualmente: en los talleres y oficinas existe un ambiente de enemistad al régimen. La depuración no ha seguido un riguroso criterio político-sindical. Los mejores operarios, y por serlo, necesarios en las factorías, no son siempre las ideas más sanas, tiñan as ideas moi claras. Foron tempos de clandestinidade, de traballo político e sindical, baseado no debate e no asamblearismo, de compromiso, de valentía e solidaridade obreira, tanto dentro como fora das murallas. Solidariedade cos traballadores da peninsular maderera, con 39 días de folga polas condicións de traballo, que rematou con numerosas detencións. Solidariedade coas mulleres despedidas da Pisbe, brutalmente apaleadas diante do sindicato vertical, do sindicato do réximen, e moitas delas conducidas á cadea e así un longo etcétera. Correspondida a esta, tanto fora como dentro do propio esteleiro, cos despedidos e represaliados e coas súas familias. Así é que os feitos acaecidos en marzo dese ano 72 supuxeron unha explosión de solidaridade ao longo de todo o país, a ferramenta máis valiosa da loita obreira, amosada non só na clase traballadora, senón tamén no estudantado e nas clases populares, servindo ademais de acicate ao resurdimento de outras moitas loitas obreiras e sociais polas condicións laborais e contra a dictadura, con especial incidencia na comarca de Vigo. Compañeiras e compañeiros, somos conscientes que algúns, 50 anos despois, aínda seguen a pretender patrimonializar aqueles acontecementos. Mas é un debate ao que non debemos dedicarlle e que non merece ni un minuto do noso tempo. Chega, única e exclusivamente, con lebrarlles aos sindicatos españois quen contribuíu ás políticas reformistas pactadas xa na transición, o desarme ideolóxico da clase traballadora, o abandono do sindicalismo de clase, a política de entreguismo baseada no chamado pacto social. Sí, compañeiras e compañeiros, a esa aposta enfermiza polas mesas de diálogo, o mellor escenario para a traición á clase traballadora, o escenario perfecto para que os partidos do goberno, hoxe, PSOE e Podemos, xustifiquen o incumplimento das súas promesas electorais. Un tesouro para a patronal que lle permite a chantaxe continua e a imposición das súas líneas vermellas. É unha trampa para os sindicatos españois a cal se brindan sumisa e interesadamente, fomentando a desmovilización e menospreciando a capacidade de loita da clase traballadora.
Negar que o 72 foi un ano que valeu por moitos para o apuntalamento do sindicalismo nacionalista é negar o evidente. Nós non traicionamos o espírito do 72, e aí está a nosa forza e o noso medre, na defensa dun marco galego de relacións laborais, na autoorganización da clase obreira galega, nunha práctica sindical asamblearista e participativa, combativa e non pactista, fomentadora do debate ideolóxico, baseada no compromiso e a militancia, piares fundamentais do sindicalismo nacionalista galego. E sí, compañeiras e compañeiros, e por moito que lles pese a algúns, hoxe somos o sindicato mayoritario na país e con paso firme no camiño de acadar a hexemonía. E somolo porque se algo aprendimos de aqueles feitos históricos de entrega e sacrificio militante, de superación, de levantarse despois de cada golpe para seguir andando, é a necesidade de seguir loitando polos nosos dereitos e sen rendirnos xamais. Compañeiras e compañeiros, permitídeme facer unha referencia a esta comarca, a que non só nos foi roubada a nosa historia, senón que tamén nos están a roubar o noso futuro. Un ferrol denominado por algúns o Detroit galego, pois estamos a sufrir como ninguén un desmantelamento industrial sen parangón. Unha cidade é unha comarca que naceu por intereses estratégicos do goberno do Estado para a construcción naval e para expoliar a nosa riqueza enerxética en beneficio do resto do Estado, do país. E isto estámolo a padecer cun goberno de España que mira para outro lado e un goberno da Xunta que nin está nin se lle espera, facendo caso omiso ás moitas batallas na demanda de unha transición enerxética xusta ou a revitalización do noso sector naval, vilipendiado en beneficio de outras zonas do Estado, mesmo coa complacencia, ou máis das veces, dos sindicatos españois en aras de unha falsa solidaridade. Lembrar que hoxe fai un ano afrontamos a última de tantas folgas xerais en demanda de solucións, de alternativas, de proxectos de futuro para a nosa comarca e, polo tanto, para o noso país. Mais o compromiso da CIGA e o nacionalismo coa comarca segue a ser un compromiso firme por nós e polos que veñen detrás, porque temos dereito a vivir e a traballar na nosa terra. Compañeiras e compañeiros, é certo que vivimos un escenario de medre das teses dun neoliberalismo exacerbado, de polarización política, cunha dereita e extrema dereita envalentonadas. Cuestión esta perversamente utilizada polos gobernos e tamén por Comisións Obreiras e UGT para a materialización de todas estas farsas de pacto social, transmitindo mensaxes civilinos de medo como que é o camiño para a non implementación da tesis da dereita e mesmo da extrema dereita. Pois todo o contrario. Os traballadores e traballadoras galegas temos moi claro que a ultradereita non se lle gaña facendo políticas de recortes. A ultradereita combátese facendo políticas de esquerdas, con máis igualdade, con máis dereitos laborais e sociais, con políticas fiscais que fagan aportar máis a quen máis ten, con políticas feministas e ecologistas, con todo eso que eles non representan. Amigas e amigos, prezadas camaradas, somos a semente do 72 e temos a obriga de seguir sementando, de seguir remando, de seguir loitando polos dereitos que nos foron roubados e de avanzar na conquista de novos dereitos, de crear conciencia de clase e de país. Esa, compañeiras e compañeiros, é a mellor homenaxe que lle podemos facer a Amador e a Daniel e a todas e todos as protagonistas de aqueles feitos. Amador, Daniel, a loita continúa. Viva a clase obreira galega.